Espazo Común alerta da súpeta desaparición dos aparelos de calistenia que custaron 8.000 euros hai 7 meses. No pasado mes de xaneiro, o tenente de alcalde inauguraba uns aparellos de ferro para practicar unha modalidade de gimnasia coñecida como calistenia. Estaban ubicados na zona das Barcias, no Parque Municipal. A formación pediu información polo que calificaban de custo disparatado, xa que aseguran que o propio goberno fixo público o gasto de 8.000 euros por estes dispositivos. A insistencia en varios plenos de Espazo Común, a formación asegura que o alcalde afirmou que existía unha gran demanda e que a ubicación era idónea, xa que Espazo Común consideraba que estaban moi alonsados. Na sesión do mes de xullo e ante un novo bloqueo no acceso á información e ás facturas municipais, Espazo Común afirmou que recurrirían á Valedora do Pobo para que obrigara ao alcalde a facer públicos eses datos. Segundo a formación, dende ese momento, os aparellos desapareceron do seu emprazamento. Sí, efectivamente, estamos sorprendidísimos por a cuestión dos aparellos de calistenia, porque é algo que non se entende, non? Fai 7 meses instaláronse no parque unhos aparellos, unhos ferros, para practicar unha modalidade de gimnasia chamada calistenia. Fíxose na finca das Barcias, saltándose totalmente o acordado para facer un concurso de ideas homoxéneo para parque, poñendo formigón nun espazo onde non debería poñerse máis formigón xa do que xa hai abondo, pois no parque municipal. E, sobre todo, para a sorpresa de todos aquela, anunciando que o custo deses ferros, que están as imaxes por aí en redes sociais e calquera pode velas, un custo de 8.000 euros, non? Nos preguntamos en repetidas ocasións acerca da cuestión ao goberno, tanto en pleno como por escrito, demandamos toda a información, por suposto non se nos deu ningunha, non se nos contestou máis que por parte do alcalde que era unha cousa que tiña moitísima demanda. A barbaridade do prezo non se dixo nada e, curiosamente, cando no último pleno anunciamos que íbamos a recurrir á Valedora do Pobo para que se nos informara, para que se nos dera acceso á documentación desa compra deses 8.000 euros nuns cuantos ferros, a reacción do goberno foi cando menos sorprendente, non? O que era imprescindible e valía a pena para facer unha inversión de 8.000 euros, pois desapareceu dun día para outro. Ali están os buratos, foron arrancados con formigón a todo. Entonces, bueno, pues nos imos insistir e queremos saber que pasou, quen decidiu gastar eses 8.000 euros e que vai a pasar con eses aparellos de calistenia. Se realmente había tanta demanda, o normal será instalalos noutro lugar o antes posible e recoñecer o erro de habelo feito pois onde se fixo inicialmente.